Moi boas a todos, estamos aquí na Telegaita para facer unha entrevista moi especial. Eu son Saldaí Reises e temos Spiderman, Peidoman, bueno, a Home-Araña. Que tal, Home-Araña, como che anda a gaita? Bueno, bastante correcta, non me podo queixar. Quero mandarlle un saludo de corazón a todos os fanses da Telegaita e aos meus propios... Danse por saludados todos. Bueno, Spiderman, o primeiro que che queríamos preguntar é como te convertiches no Home-Araña? Non, esa historia tan potente que sempre tendes, non? É o primeiro polo que hai que empezar sempre unha película de Spiderman. Ainda que xa se contara 100.000 veces, outra vez, puñemos outra vez como lle pico a araña, non? É moi importante. Sí, bueno, pois mira, estaba de meu padriño, que había que meter as alpacas, que lle dicimos, é mellor fazer rolos agora, veñen, acaban nun nada, vai todo mecanizado e acabase antes. Pero non quere, ela antigua, que era alpaca, se a tomar polo go. É o problema dos vellos, que se lle mete algo na cabeza e non se sacan nin pa Dios, o vello é moi maniático. E estaba eu cargando unha alpaca e había unha araña no medio e picoume, traboume, hija de puta, meteume unha traba de laza e pusosme o brazo gordo, grande. Que tal, José Antonio, como andamos? Moi bo chaval, José Antonio, moi noblote, sí señor. Pódete apuñalar, sí, pero chama a ambulancia, non te deixa ali tirado. Non, ela apuñala, te chama a ambulancia e pum, marcha. Pero véselle, joder, nobleza, ten detalles de ser vos. Despois, por exemplo, cando vai a atracar Ultramarinos, cando vai a atracar a de Clementina, sempre ten o detalle de que lle vai o martes á tarde. É un detalle bonito, porque así Clementina xa fai a semana, sabes? Xa sabe que ten eso e xa non anda con problemas. Entendes? Xa pode organizar a semana co atraco. Eso está ben, hai que ter detalles así vos. Ele, pois, o que ten sempre unha cousa buenísima que saluda. Ele a xente que conoce saluda. Non unha outra xente aí que vira a cara ou que fai como que non sabe ou como non sei que. Esa é a puta vergüenza, home. Spiderman non tapa nada con esa xente, O Home-Araña está moi en contra de non saludar. Se conoce hai que saludar, coño. Non costa nada levantar unha man ou fazer o gesto ca cabecilla, coño. Ou a que acandamos. Hai que ser persona, ainda que seas unha araña. Pois eso, que me picou unha araña no brazo, pois o meu brazo hinchadísimo, gordo, así, rojo, quente, como a un adolescente. Dios, enorme, dixen eu, me puido picar na pirola. A broma do Spiderman. O Spiderman sí, picarón, non sabes? Espero non ter problema car feministas por isto. E logo? Bueno, porque estou aí medio nun follón, porque estou cos de medias nunha campaña de 12 meses, 12 causas. Estamos eu, está Concha Velasco, Roberto Vilar e o que non é José Mota. Sabes que eran dous? Pois José Mota non, o outro. Si que ora ten tempo. Non sei por que ora ten máis tempo. Bueno, estamos nunha campaña que é en contra dunha lacra desta sociedade, unha lacra moi grande, algo que está acabando cos soños de moita xente, algo que está empeorando moito as nosas vidas, que é a reducción mamaria. Estamos moi en contra das operacións de reducción de mamas. Sí, porque é un problema que nos afecta a todos, estáse perdendo moito perímetro tetil, e iso non pode ser, estamos moi en contra, e estamos animando a xente a que non se opere. Que si é por salud, sí, se che está reventando a espalda, entendo, porque eu mismamente tiña tremendo cimbrel que me caía así pa diante, e aquí opereime tamén, puxeme un peso na espalda para andar reto, non me vou cortar este ben de Dios, me cago na vida. Bueno, eso, que si é por salud, sí. E é iso, que estou aquí nesta campaña solidaria e, bueno, quero animar a xente toda que sea solidario, Todos temos os que estamos ben, que temos o noso traballo, que temos a nosa vida feita, non? Que somos os privilegiados de vivir no primeiro mundo, de vivir nun sitio paradisíaco, non? Como a Puebla do Caramiñal, que temos aquí Cabiu, que temos unhas playas magníficas, animo a todo o mundo que viña a ver. Eu, como privilegiado que me sinto, porque é verdad, sinto-me un privilegiado, hai que darlle á sociedade, non podemos estar solo recibindo. Ese é un mensaje que quero dar. Agora, quería che preguntar pola túa relación, non? Que tal che vai todo con Mary Jane? Aí ver buscando Sálvame de Luce. Moi mal, pareceme moi feo, sal de aí. Esa pregunta non se fai. Mira, para facer ese tipo de preguntas, primeiro hai que avisalo. Segundo, hai que ter moita confianza ca persona. E terceiro, hai que vir pagando, Esas preguntas son con cartos, o que pensas? Eu non me vou someter aquí a un polégrafo, tengo unha mordida. Me pagaron 100.000 euros o doala por un reportaje a Tony Stark e a Pepper, vou ser eu menos. Bueno, pero non te enfades, por todos sabidos que estás con ela, só queríamos saber que tal che iba, por si eras feliz, por si estabas contento con ela. Bueno, sí, home, como non vou estar contento.
Se non estás contento ca túa moza, terás que deixala, hai que ser valiente, hai que non pensas que ya andan puxendo os cornos aí, te botalle collóns e deixa, hostia, se non queres deixa que tantas aí tanta tontería. Ou elas que tamén o fan, que sempre, a ver se vamos quedar sempre os hombres araña de malos, as mulleres araña tamén teñen as súas cousas. Mary Jane o que ten é que é moi estricta, non me deixa ao mellor tomar carbohidratos, non me deixa tomar bebidas azucaradas, non me deixa deitarme con outras, é moi estricta, andache moito ao detalle. E bueno, agora quería preguntarche por un tema moi trágico, non? O falecemento do teu tío. Oh, e sabía que me ibas facer esta pregunta, foron momentos duros. Foron momentos duros, sobre todo porque eu estaba empezando con isto de ser Spiderman, tiña moito follón, quedárame plástica, estaba a pasar, foi un momento da miña vida duro, duro. A parte, morreu unha xina na miña irmán, non? Foi unha cousa jodida, pero bueno, recordo cousas boas tamén, por exemplo, a frase última que me dixo, non quizá a frase máis famosa de Spiderman, colleume así pola cara e díxome, Peter, porque eu sou Peter Parker, estou aquí de Spiderman, e tapeba, xa sabe todo que eu sou Peter Parker, e colleume así pola cara e díxome, Peter, as mulleres van e veñen, pero as pallas non se deteñen. E, efectivamente, é unha cousa que eu agora cumplo moi a rajatabla, ten toda a razón, non hai que deixar de lado unha amistad tan grande como a masturbación. Era moi pajero, meu tío, era moi pajero. Na miña familia fomos pajeros toda a vida, Sí, bueno, hai familias traballadoras, hai familias pajeras, a miña familia é pajera, que iba a facer? Pasa nada. Pero sí, deixou un hueco moi grande, meu tío. Quen vai encher ese hueco? A miña tía está enchendo un cubano que conoceu un Benidorm, pero o hueco está aí. Que gracioso eres, Spiderman, eres un picaruelo. E queres lle dar un último consello para a juventud, así, ou por chavales? Algunha última reflexión que lle queras deixar aquí á chavalada? Sí, que hai que cuidar a alimentación e hai que intentar estar en forma, porque unha época tuve así bastante gordo, descontroleime un pouco, era cando estaba traballando en Nueva York, e tirei así unha telaraña ao Empire State Building, e cando iba a facer a reviravolta para coller outra, parteu unha telaraña e caín para atrás de espaldas, me cago na vi, vi unha costaladaza, todo ao cadrís, todo amorotarao, todo tal, iba pola calle así anicao, que villame Spiderman, que puñalaron aí a unha persona. Tate calajo, Antonio, que seguro que fuches ti. Hostia, villame romper os collores, tá un mal, e cando lle veñen cas tonterías, cando tá un mal. Pasei non vai, fui unha hostia fuerte, desde aquela sempre me controlei moito e intentar estar sempre no peso. Non é estética, ten que ser salud, buscar a salud. Ademais daquela era cando estábamos de falsos autónomos, que bueno, sabes que isto dos superhéroes, antes, chao José, sí, José Antonio outra vez, de vivir de volta, que estamos a martes. Bueno, venda de Clementina seguro. Bueno, pois sí, eso que che estaba contando. Pois antes os superhéroes estábamos de falsos autónomos e todos. Tony Stark, eu, Thor, Hulk, a Viuda Negra, o Ojo de Halcón. Que bueno, joder, con un superhéroe, non é superhéroe ni é nada, ese tipo, é un tipo con arco. A mí non me jodas. Hiawatha logo é un superhéroe tamén. Non, dixo eu. Hostia, porque está o tipo aí nunca fai nada, é que está os huevos, porque nunca fai nada, é que non fai nada, hostia. Ele está de superhéroe aí todo Dios, la aplaude moi bien, Ojo de Halcón, que ojo de me cago na virgen. Sacamos as castañas do lume sempre. Hostia, que sempre ten que haber nas empresas un fulano que non fai nada e que todos temos que andar aí tapando a porquería. A mí non me igual que tiña 2 fillos, se ten que vir que lle para traballar, non para escaquearse, hostia, que xa está ben, joder, é que as cousas quentan, hostia. E son todos os días, bueno. Dejo, non quero falar máis dese tema. Pois sí, estábamos de falsos autónomos e non tiña baixa, claro, cando le veo a costalada, pasei 2 meses jodidos, 2 meses apretado. Agora estamos moito mellor, agora estamos en Vengasa, Vengadores S.A., sí que nos confunde moito con Vejalsa. Pero bueno, sí, pero non, é outra empresa, sí, agora estamos moito mellor. O que facemos isto, nós o que vamos son concesión, non? Te vas ao mellor ao concello, por exemplo, a min tocou aquí na Puebla do Caramiñal, e ofrecerlle, mira, por tantos cartos, tes a seguridade, tes... Bueno, pois, se hai un atraco, se hai tal, se hai que baixar ao jato do tellado, tal, e eles miran e di, hostia, pois mira, sáleme máis barato que a policía local, entón cerran a policía local e por nós. Que está cabreados os da local? Sí. Que non facían nada? Tamén. Que hai que ir facer menos soplar aos vellos que salen da taberna e máis buscar a criminales. Eu teño, claro, que pasa, parto un ventaxe, teño un sentido aránido, e con sentido aránido pillo o que é malo, xa me chama, xa me salta. Non, váleme para iso, é máis para lijar.
Si, o sentido arácnido vale moito para ligar, porque cando unha chavala chas quere, empeza a chapitar o sentido arácnido. Pi, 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 pi. Que ten de malo? Que non avisa de si quere pagando. Claro, vou ao putículo e volume, logo empeza a pitar aquilo para todos os lados. Sí, que eu, bueno, pasei épocas complicadas, Tuve aí 3 anos que a única vez que fodían sin pagar foi porque fixen un simpa, non sabes, bueno, eso. Sí, por exemplo, o Saldei, o xa sei que ti, desde que me estás entrevistando, lévame pitando. Sei que máis queres. O que máis queres ou que me vas a puñalar ao acabar. Son as dúas opcións que temos. Bueno, foi un placer estar aquí na Telegaita e vémonos. Sí, un saludo para todos os nosos compañeiros. Me devolvemos conexión aos estudios centrais e hasta sempre. Moitas gracias, Amaraña. Vale, cortamos. Isto cando mo abonades. Ata aquí outra loucada dobraxe da Telegaita. Xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like e suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.